Cangas de Onís, estou encima do puente romano este grande que hai. É unha xeada de carallo, parece mentira que haxa esta xeada no mes de agosto. Estáse alto de carallo, eh? Estáse alto de carallo, mira todo calloso. De xogras é feito o piso todo. Calquera subía por aquí nos seus tempos con un carro. Hotel Imperio, 4 estrellas. Que hai lujo, cara. Había unha xeada de noite de carallo, a xente está cantando no sol, pero unha terraza. O río Sella. E aí está o puente no que acabo de estar en río. Aí está o puente no que acabo de estar. Está aí a festa do pescador esta noite. Que aquela para ver quen lanzaba máis lonxe. Isto era, esa diana había que apuntarlle co... A diana esa había que apuntarlle co anzuelo para pescar. Che alto de carallo, ali en riba estás alto de carallo. Parece mentira que se aguante eso, todo con cañón. E agora todo debaixo do puente. Parece mentira que se aguante, todo feito con cañón. O borraxo do puente, feito con cañóns e redondos, mira.
con cañóns e redondos, parece mentira. Río Sella, ves, aí está a tabla para medir os que lanzaban para pescar desde o pato.